A Federación Galega de Atletismo, así como o Concello da Coruña, veñen de organizar o pasado día 5 de outubro a 8ª edición da Carreira Popular ao Coruña 10, proba integrada no segundo circuito de carreiras populares da Deputación da Coruña. A proba, que se desenvolvería polas principais rúas do concello herculino, vería cambiada o seu trazado en relación a edicións anteriores por mor das obras que se están a facer no paseo marítimo e que obrigaron a organización a cambiar a saída habitual do obelisco pola do Parrote. Malia todo elo, apenas cambiaría nada manténdose tanto a idoneidade como a homologación do mesmo. Se hai algo que se ten que destacar desta edición foi a enorme cantidade de persoas inscritas que se botaron ás rúas para tomar parte nesta festa na que se está a converter a cidade, tanto para a disputa desta proba como nas das súas homólogas Coruña 20 e Coruña 42, e que están a converter a cidade galega nun dos claros referentes a nivel nacional das probas de ruta. Lembramos que xunto ás citadas se están a desenvolver da mesma maneira o circuito de carreiras Coruña Corre, integrado por 6 probas, así como a disputa do Gran Premio Internacional de Marcha Cantones da Coruña, que se ven desenvolvendo dende fai 28 anos. O día da carreira amanecería cun tempo fantástico para este tipo de probas, que sin dúbida contribuiría a converter a zona de saída nun auténtico hervideiro de persoas que se achegaron, tanto para presenciar a proba como para animar ou mesmo para tomar parte en cada unha das varias ofertas lúdico-deportivas que se montaron a carón da zona de meta e que fixeron as delicias dos achegados. A recollida de dorsais polos que non puideron facelo en días previos, así como as últimas instruccións e arranxos de última hora, fixeron que pouco a pouco o reloxo se fora chegando á hora de saída prevista para as 10 horas e 30 minutos. A esa hora era increíble presenciar a morea de aletas que se alongaban na zona de saída cara atrás e que conferían unha visión fermosísima e espectacular dun paseo do Parrote completamente ocupado por aletas. Os cales, e logo de que o alcalde do concello, Carlos Negreira, efectuase o disparo de saída, comezarían a moverse na procura cada un deles dos seus propios obxectivos. Precisamente un dos principais atractivos deste tipo de probas é a de poder disfrutar todos xuntos dun único obxectivo, malia que con intereses e metas distintas. Así, a élite comparte cos populares non só metros e asfalto, senón que tamén ilusións, gañas e, sobre todo, esforzo e superación. E foi precisamente este esforzo que puxeron os primeiros aletas en entrar na liña de meta, xa que si na categoría femenina as cousas estaban relativamente favorables para os intereses de Solange Pereira en excelente estado de forma, na categoría masculina as opcións estaban máis abertas nun man a man a priori entre Lolo Penas do New Balance e o madrileño David Solís. Ao remate, triunfo do madrileño que establecería un rexistro de 30 minutos e 10 segundos, estando seguido na segunda posición polo de Arzúa a 19 segundos, acadando a terceira posición son Robertas Geralavicius da Gimnástica de Pontevedra con 30 minutos e 31 segundos. Tras o lituano chegarían Carlos Villamor con 30-37, así como Hassan Lekili e Aka Esadawi. Na categoría femenina, como indicábamos, primeira e agardada posición para Solange Pereira do Viquila, cun rexistro de 35 minutos e 45 segundos. Tras dela e completando o podium, chegarían a céltica Esther Navarrete con 34 minutos 57 segundos e a madrileña Jimena Martín do Clube Piélagos. Acadando posicións destacadas estarían Jocelyn Brea e Leticia Fernández na cuarta e quinta posición respectivamente. Soy Solange Pereira y hoy en Coruña, en la carrera de 10 kilómetros, he ganado. La verdad es que no contaba mucho con ganar. Ayer corrí en Verango y bueno, he hecho viaje de noche y la verdad no esperaba encontrarme tan bien. La verdad es que el nuevo circuito ayudó bastante porque no es tan duro como años anteriores y la verdad sobre todo la parte final se hace más llevadero y bueno, al final pude hacer incluso mi mejor marca en 10.000 y nada, estoy muy contenta.
No resto de categorías, triunfos para os promesa Abdelaziz Fati do Marineda e de Joselín Brea, así como a dos juniors, Tomás Ocaña do Vila de Cangas, Elena Pérez Sindín. No tocante a categoría veterán, victorias, ademais dos xa citados, de Manuel Vigo da Universidade de Santiago, de José Luis Merodio do Lucus Caixa Rural Galega, así como para as aletas femeninas, María Jesús Gestido da Sociedad Gimnástica de Pontevedra, Soña Teijeiro do Urroning, Pilar Caínzos e María Luisa Armesto do Club Atletismo Sada. Ca entrada dos últimos clasificados e cun público entregado que ningures deixaría de animar e aplaudir, se iría pechando esta primeira carreira, que lonxe de rematar daría paso ás seguintes probas que dende as categorías de cadete ata pitufos tomarían o asfalto dun circuito xa pechado que rodeaba o Paseo do Parrote. De novo espectáculo de nenos e nenas que nun número importantísimo tomaría parte en cada unha das categorías programadas, en a que por idades os gañadores serían Gerardo Martínez do Clube Ourense Atletismo e Uxía Pérez do Twitter Malia na categoría juvenil. Os cadetes Pablo Monteagudo do Noia e Aida Martínez do Termalia. Así como Hermias Fernández, Sonsoles Martínez, Gabriel Núñez, Paula Otero, Adrián Rivadulla e Susana Amor para as categorías infantil, alevín e benxamín respectivamente. Como colofón e remate espectacular, daríase a saída aos preto de 1000 aletas das categorías dos pitufos, que en varias carreiras irían saindo por anos de nacemento dende o 2007 e posteriores, e que porían, sen dúbidas, a imaxe máis entrenecedora da xornada. Para moitos deles, e malia a súa corta idade, esta sería unha das xa moitas carreiras nas que tomarían parte, e para outros en troques, esta primeira experiencia serviríalles para tomar contacto con este fermoso noso deporte que neste tipo de manifestacións pon de manifesto o gran potencial de movilización social que amosa. Rematadas as carreiras, o acto protocolario de entrega de medallas na que os distintos gañadores subirían e retirarían os seus trofeos e distincións, poría a punto e peche a esta fantástica xornada atlética que xa comeza a preparar a edición número 9 do ano que ven.